Mientras neste concello hai traballadores e traballadoras cobrando 19.000 euros, a alcaldesa se mete 40.000 máis que outros 40 ou 45 na Diputación. Esa é a diferenza entre o vosso modelo e o noso. Nós defendemos un modelo sin exclusión social, e claro que é posible. Por suposto que é posible. E sabes como? Igualando, repartindo. Porque hai de sobra riqueza. O que pasa que mentras temos traballadoras cobrando o salario mínimo interprofesional, temos empresarios e temos altos cargos cobrando 200 e 300.000 euros ao ano. Pero que este goberno fale de inclusión social, que este goberno, que o seu modelo neoliberal condena a un porcentaxe da población por riba do 20%, 20%, 2 de cada 10, 1 de cada 5. Unha de cada 5 persoas vive na exclusión social e isto é consecuencia dun modelo económico asqueroso que se chama capitalismo e que coloca en mans de uns poucos dereitos de todas. E que vostedes veñades aquí a falar de inclusión social, que privatizades os servizos sociais, que estades privatizando os servizos sociais con convenios que non fiscaliza a administración pública, é dicir, estades dando cartos públicos a entidades privadas e non hai fiscalización. Eso que estáis facendo vos cos servizos sociais. E un recadiño para os compañeiros de bancada e as compañeiras de bancada. Si facemos, cando gobernan durante 8 anos, a esquerda, ou o que se chama a esquerda, fan políticas de dereitas, as consecuencias é que volvedes ao poder. Porque as políticas de dereitas fracasan. E iso foi o que fixo o bipartito en materia de servizos sociais. Continuar con un modelo asistencialista. Porque non se cree. Porque aquelas persoas, aqueles colectivos, aquelas organizacións políticas que creemos na xustiza social, que creemos na pobreza material 0%, se nos tacha de utópicas.